Estamos en Auga dos Cebros, o petroglifo máis relevante que temos aquí na zona do Viveiro, no territorio monto comunal da parroquia de Pedornes do concello de Oia. E digo que este é o petróglifo máis salientable que temos, pero toda esta zona, en realidade, ten gran cantidade de gravados rupestres. E esta foi a zona donde se fixo unha limpeza, desbroce de mato baixo e tamén tala de algún pequeno árbol, sobre todo eucaliptos, grazas en parte a un crowdfunding que levamos a cabo o ano pasado e donde todas aquelas persoas que quixeron pois aportaron algo de cartos para poder levar a cabo esta limpeza. Colaborou tamén un retén da administración que foi quen levou quen realizou realmente a limpeza. Estuvo dirixida pola arqueóloga Elisa Pereira, que foi a que estivo aquí durante un par de semanas a pé de campo, controlando a limpeza que se facía e, ao mesmo tempo, pois tamén, por unha banda, tratando de localizar todos aqueles gravados que xa estaban catalogados pola administración dende o ano 2006-2007, cando os famosos incendios e riadas, e, por outra banda, pois tamén se localizaron algúns outros gravados pois de menor entidade, pero froito desa limpeza pois tamén se toparon algúns gravados novos en toda esta área. Foron aproximadamente un total de 2 hectáreas o terreo que se limpou e desbrozou, o cal, por unha banda, nos axuda a ter unha idea xeral da orografía do terreo onde se atopan todos estes gravados e, por outra banda, pois permite pois tanto a visita como incluso o poder observar todos estes gravados que hai aquí por esta zona. Bueno, isto entra dentro das actividades que se programan da nosa asociación, a Asociación Costa dos Castros, onde estamos pois tratando de pôr en valor de alguna maneira distintos recursos para o turismo no concello de Oia. Son moitas as posibilidades que temos e, dende logo, os gravados rupestres son unha das máis importantes. Para este verán, Costa dos Castros vai facer a súa, pois a tradicional campaña de visitas guiadas gratuitas. Vaise facer como en anos anteriores na Cabeciña e no Arrabal. Imos facer tamén visitas nocturnas á Cabeciña, como xa se fixeran tamén o ano pasado, e como novidade para este ano imos incluir o petróglifo de Auga dos Cebros tamén en visitas nocturnas. Van a ser en grupos con plazas limitadas, entón vai a ser previa reserva. Para máis información podedes consultar as nosas redes sociais, o Facebook e o Twitter, e tamén a páxina web, que imos incluir todos os datos e a informar de todas as vías de inscripción na páxina web www.costadoscastros.com. O petróglifo de Auga dos Cebros é relevante porque mostra unha embarcación mediterránea do segundo milenio antes de Cristo. É un caso excepcional e único no arco atlántico, pois trátase da única embarcación de tipo mediterráneo que existe no arco atlántico do segundo milenio antes de Cristo, de hai 4000 anos.